María, Xoán ou Carlos son algúns dos 100 participantes nos cursos de formación realizados por Amicos no marco do programa Insertados, desenvolvido pola entidade ao longo do pasado ano, grazas tamén á colaboración da obra social de La Caixa. Co orgullo do traballo e o esforzo realizado recollían da man das autoridades presentes no acto o correspondente diploma, que os acreditaba ter participado nos distintos cursos. A finalidade é aumentar as súas capacidades formativas para poder integrarse no difícil mundo laboral, algo que en parte se conseguiu. Dos 100 participantes nos cursos, 30 xa dispuxeron da súa oportunidade de traballo, algo que para eles e tamén para Amicos é xa todo un éxito, aínda que queda moito camiño que percorrer. 30 de vós conseguiron un emprego, que ademais 55 se formaran para mellorar a súa capacitación, que 30 máis seguiron unha formación permanente específica para vós, para as persoas que tedes con unha discapacidade intelectual, porque a formación para vós ten que ser máis continuada e máis ao largo do tempo, e estas 8 accións formativas con un recoñecemento e capacitación. No acto de clausura e entrega de diplomas tomaron parte tamén representantes da Xunta de Galicia, do Concello e tamén de La Caixa, que dende a súa obra social colabora con esta iniciativa. Creo que é un valiosísimo esforzo por a integración laboral dos seus usuarios. Coido que non hai nada que reforce máis a autoestima dunha persoa que ter unha vida normalizada e un traballo digno que recompense os seus esforzos día a día. Aproveito a ocasión para manifestar novamente o compromiso permanente da Xunta de Galicia en prol das persoas con discapacidade. Estamos a traballar arreo para mellorar as vosas condicións de vida e dende aquí nos brindamos para escoitar todas as suxerencias que teñades e as achegas que nos queirades facer. Neste tipo de actividades que desenrola Amicos é o coidado, a asistencia, senón tamén o intentar dar salida e buscar a inclusión laboral das persoas afectadas para que, evidentemente, buscar a súa utilidade social e, polo tanto, ver que poden realizarse tamén persoalmente. O proxecto Insertados de Amicos terá continuidade nas próximas 4 anualidades, co fin de atender a máis de 300 persoas con discapacidade.